Damos conta dunha información que acabamos de recibir na nosa redacción. O pasado 1 de xullo, Ribeira viviu un dos episodios máis tráxicos dos últimos tempos. Unha pedida de man entre membros de dúas familias que se celebraban no Centro Recreativo de Artes rematou cunha pelexa multitudinaria na que un santiagués de 36 anos faleceu. A liorta estivo protagonizada polos Ventos de Santiago e os Borja de Ribeira. Semanas despois deste tráxico suceso, os axentes da Policía Nacional de Ribeira deron por finalizada a investigación, proceso no que detiveron a 15 persoas. O propio día da pelexa detivéronse as 6, todas elas na peaxe da P9 altura de Teo e pertencentes á familia Ventos. Fuxían nun Opel, coche que presuntamente causou a morte do falecido e que presuntamente conducía o seu irmán. Está en prisión, investigado por homicidio, xa que os axentes consideran que atropelou ao seu familiar involuntariamente. Poucos días despois, a policía detivo outras 6 persoas, neste caso no poboado da Conlleira. Só un ingresou en prisión, imputado por tentativa de homicidio por atacar cun machete a outro dos participantes na pelexa. Os axentes visualizaron todos os vídeos dispoñibles da liorta e detiveron a 3 persoas máis, 2 da familia dos Borja e outro dos Ventos, que foron postos en liberdade, pero seguen a ser investigados.